Vagón 91. Entrevistas de xeito cotián a persoas extraordinarias. Di que a xente positiva ve o vaso medio cheo. Despois están as persoas como Leandro, que en vez de con casbaldeiras ven cores e imaxinan un mundo un pouco mellor do que pode chegar a ser. Porque Leandro Lamas conta historias coas liñas que debuxa e desdebuxa se fai falla ata 100 veces. E eses vasos encheos de auga para mollar as acuarelas que lle dan vida ás personaxes que pinta. Personaxes que poderías mesmo ser ti ou un ser querido teu nunha tarde de primavera ou de estío, pero sobre todo nunha tarde de lembranza. Quedémonos co bo e o bonito do mundo nesta charla con Leandro Lamas, que a min me deixou máis que nunca con ganas de verán e de luz, pero sobre todo con ganas de seguir vendo a vida un pouco máis bonita. E antes de nada, antes de comezar de facerche preguntas, gostaríame, porque eu sempre lle pido a xente que coa que falo, que se presenten por eles mesmos. Quen é Leandro Lamas e que é o que fai? Bueno, pois eu son un pintor que xa levo pois desde o 97 ou por aí máis ou menos dedicándome a isto. A verdade é que estou encantado co que fago e pouco máis, que teño a sorte de dedicarme ao que me gusta desde hai moito tempo e oxalá podo seguir así moito máis. Leandro, buscando información sobre ti e vendo o estilo de pintura que realizas ou que é máis coñecido do que ti fas, porque imagínome que non todo estará ao ollo de todo o mundo, ti non condicionaríaste, sino catalogaríaste como pintor naif? Ou consideras que é unha catalogación, digamos, moi convencional? Ti, se tiveras que falar do teu estilo para unha persoa que non veu nunca as túas obras, como dirías que son? Pois iso é algo que non teño moi claro, a verdade, pero naif non me acaba de chistar ese adxetivo, a verdade, porque a veces non é tan naif, non sei, sí que é certo que intento buscar pois que sexa agradable a vista e as situacións que represento procuran casi sempre ser pois esceas agradables, non? Nas que che gustaría estar dentro. Porque sí que é certo que, claro, volvendo á definición de naif, sí que vin cousas dentro da miña opinión, claro que eu non son artista, entón por iso che pregunto tamén, o feito de que, por exemplo, eso, ti describes nas túas obras ou relatas nas túas obras pois a cotidianidade, describes tamén como momentos moi agradables, non? Moi lúdicos, eso é algo que si tedes en común con naif. E despois outra cousa que che vin en común foi que tomas un pouco, ou ti me contaches que tomabas referencia de ilustradores, pintores, como que digamos que tomabas prestado ou collías referencias de outras artes para elaborar a túa obra, non? Entón, por iso che preguntaba e tamén porque dentro das redes estás catalogado como eso. E a miña intención tamén era que ti dixeras sí ou non e que nos contaras un pouco por qué, non? Decir, pois non, eu síntome máis identificado con este estilo ou fago isto, que pode ser sempre dentro das túas características do teu traballo un estilo propio, obviamente, pero que te sintas máis identificado con outra rama artística ou mesmo que non teñas definición. Non sei, ti que me queres contar? Sí, eu non é unha cousa que me preocupe moito de definirme, a verdade, nese aspecto. O que sí que sí que o que falábamos antes, as esceas que pinto e os escenarios que pinto son casi sempre, pois iso, escenarios de como quen pinta outro mundo posible, non? Un mundo máis agradable, iso é un pouco o que busco. E tamén ben dado, porque a maioría das obras que fago son obras personalizadas, de xente que me encarga, entón o que fago é ilustrar un pouco o que me contan.
por exemplo, pois unha persoa me encarga, pois quero lle facer un agasallo á miña tía que vai cumplir 50 anos, gustalle moito andar na bici e ir comer os bocatas de touciño á beira do río. Eu dibuixo a súa tía na beira do río coa súa bicicleta comendo bocata. Claro. Entón, eu levo o meu terreo, non? Entón, esas esteas, bueno, quen quere unha obra que represente a súa tía, pois quere a ver, me imagino, representada dunha maneira así agradable, non afogándose no río, por exemplo. E un pouco vai por aí a historia, non? Entendo por qué, entón, é doado de entender. Sí. Buscas, sí, non creo que ninguén queira pagar por ver a súa tía Sí, afogada no río. Bueno, espero que non, non sei, hai xente de todo bueno, tipo. a Pero mellor. Houve un encargo que eu sempre o poño de exemplo, que foi dunha rapaza que me quería, bueno, encargar unha obra para o seu compañeiro, e díxome, vouche contar como nos coñecimos. Ela iba, dixo, eu ia en bicicleta, e el saía dun garaxe, marcha atrás nun 600 e atropeloume. E entón representei o momento anterior ao atropelo, porque o atropelo co sangue e todo iso igual tampouco quedaba moi bonito, pero quedou aí reflexado ese momento, non? claro, Como ese, bueno, pues, moitísimas máis historias. Cada obra ten unha historia detrás. A veces, ao mellor, claro, a simple vista ti ves a obra e ao mellor, pois, por ali hai, o que sei, un libro que ten un título e ese título está posto por algo, porque significa algo para esa persoa, ou unhos versos dunha cantiga, ou... Bueno, moitas cousas son licencias que me permito poñer eu, como quen di de recheo, e outras son veñen dadas porque, bueno, porque significan algo especial para esa persoa que ao mellor eu tampouco sei por qué, pero eles me contan o tes que queren sempre ver. claro, tes sempre como esa intención, obviamente porque ti vas paso a paso construindo toda a obra. Que bonito que fales de obra, que tamén é unha nomenclatura, non, que se lle dá, porque ti tamén estás moi ligado ao mundo do teatro. É unha das cousas que tamén che enchen o teu tempo, non? Ou que, polo menos, o que lle dedicabas moito tempo de xeito como hobby ou no teu pasatempo. Fálanos un pouco deste lado teu teatreiro. Como chegaches hasta aí? Pois mira, eu apunteime á Escola de Teatro de Narón, que é unha escola maravillosa aquí do Padroado da Cultura de Narón, que e aí foi onde, bueno, eu xa focellaba algo no mundo do teatro, pero aí foi onde lle collín un pouco máis de gusto. Que bueno, un curso moi completo, son creo que 4 anos ou algo así. E a raíz de aí saiu unha asociación de teatro que se chamaba Turuxo e Melpómene, e aí foi onde fun facendo, pois, onde me fun metendo, non? De feito, dentro da asociación hai como un grupo que se chama Carracha na Cacha, que son obras que, bueno, levamos 3 e estamos preparando unha cuarta, que esas escribinas e dirixinas eu. Aí non fago de actor, non de autor e de director. E a verdade é que iso é unha cousa que me encanta facer, porque, claro, o meu traballo o meu oficio é un oficio que estou eu só no meu obradoiro, ali, como estou agora, que como con este confinamento non se pode sair para facer nada. Entón, esa vida social que se fai no teatro, esa compartillar eses momentos, todas esas, bueno, idas de olla que se me van ocurrindo sobre a marcha, e ir vendo como se vai armando unha cousa aí, pero con xente que vai aportando cousas. Para min ese proceso é maravilloso. Disfruto moitísimo aí. E no Pareceme teatro, que ten moitísimas posibilidades o teatro. claro, xa che iba a decir, no teatro tamén recreas como, digamos, igual que nos teus cadros, nas túas pinturas, nas túas obras pictóricas, recreas tamén o lado bonito da vida ou xa falas doutros temas? Ou non doutros Eh, temas, senón que o enfocas doutro xeito? Mira, a xente que ve as obras moitas veces di, pero como pode ser que sexas o mesmo que pinta iso o que escribe isto? Porque eu son como moi
moi puncarra tamén. Teño un lado moi puncarra nas obras cómicas, pero con, bueno, esceas e diálogos que son moi punkis, moi bravos. Pero ao mesmo tempo con unha estética que esa sí que pode ser así como moi naif, entón está ese contraste, non? De imaxes ao mellor ou bestiarios que resultan así como, bueno, coloridos e tal, pero o texto, sin embargo, a veces é moi heavy. O sea que nas túas obras hai posibilidade de atropelos e de tías afogadas, non? Sí, efectivamente. E falando dos vestiarios e das cores, unha das cousas que chama máis atención das túas obras pictóricas son as cores. Buscas moito, digamos, ou semella que buscas moito o contrapunto das cores no sentido das cores complementarias ou dese choque, non? Que todo sexa como un escenario super colorido, super chamativo, super alegre. A parte da temática que tamén é como positiva e bonita, que eu cando compartín sobre a túa labor nas redes sociais, a verdade é que dixen e sigo pensando que o mundo sería máis bonito visto dende os teus ollos, porque recreas esceas e moito máis agora, coa situación que aquí estamos, sociais e super en espacios abertos, naturais. Cando buscas esa intencionalidade nas cores, de onde che ven esa ambición de decir quero usar estas cores, escollos deste xeito, combinos deste xeito, porque aí hai unha intencionalidade, digamos, bueno, en toda a obra non, pero cas cores especialmente moi marcada. Sí, pois as cores veñen dadas un pouco do escenario no que están as personaxes, que sempre na miña obra sempre hai xente, vamos. Entón ven dado un pouco polo escenario no que estén. Procuro sempre que sexa bastante colorista, pero a veces resolvo con 3 ou 4 cores, pois se escolles ben 3 ou 4 cores, pode quedar mellor que se metes un 100 delas, non? Hai que, bueno, pois a mellor se están na natureza e está petado de flores, pois aí cargas demais, pero ao mellor se é unha obra que pola noite, pois tiras de cores frías e ao mellor, pois, nun lado hai unhas cores cálidas porque de alguna maneira queres resaltar, pois, esa calidez nesa esquina onde ao mellor hai alguén, pois, ao lado dun lume ou que sexa, non? Pero xa che digo, ben dado polo escenario no que ubico a esas personaxes. Pero unha persoa que nunca tivo contacto co mundo pictórico, co mundo do arte, Leandro, como lle contarías ti cal é o teu proceso para chegar a facer unha obra, por exemplo, que che encarguen? Ti que pasos das, en termos xerais, para chegar hasta aí, para chegar á obra final? Sí, mira, a miña información mándanme por WhatsApp, mándanme fotos e contame unha historia. E eu despois collo un papeliño e vou escribindo ali pois cousas que a veces son uns textos larguísimos, outras veces pois simplemente gustalle tocar a pandeireta e xa está. Entón, con esa información que teño, escribo nun folio todas as cousas que me parecen interesantes e que poden aportar algo, e logo, nese folio, ou noutro, comezo a facer un bosquexo, así un deseño do que é a composición, pois aquí vai ir un can, aquí vai ir unha casa, ali vai ir unha árbore, por aquí vai pasar un río, e vou nos movendo un pouquiño de sitio, se non me convence, ou lles cambio postura, vou buscando un pouco é como que teño os elementos e logo nese espacio vou movendos según a mí me conveña para a composición. Unha vez que teño iso, xa paso ao papel no caso da acuarela, ou ao lenzo no caso do óleo, e xa vou afinando un pouco máis e definindo todas as formas un pouco máis. Eu sempre debuxo a lápiz, que hai xente que pinta directamente sen dibuixar, eu dibuxo bastante, non? Entón, reparto nese espacio que teño esa composición e unha vez que teño máis ou menos todo colocadiño, arranco a darlle cor. Cando arranco a dar cor, a veces podo ter clara, máis ou menos, pois vou tirar por tonos alaranxados e vermellos e por aí, ou ao mellor tamén incluso hai xente que me di
Pois os que máis gustaríame que fose, non sei, na praia, con moita luz, que me encanta o sol e estar ali espatarrado, ou espatarrada. Entón pois, xa che pide azuis e o amarelo da area, e, bueno, esas cousas, non? E basicamente é así. Pois unha cousa que me chama moito a atención de todas as cousas que me contaches, porque vives, digamos que a emoción e contas a historia, non, Leandro? É a túa formación, que ti realmente a túa formación é de delineante, non que é algo como Mm. totalmente técnico. Como foi Mm. que deches ese salto ao lado máis artístico do debuxo e da pintura? Eu cando estudei delineación, o de ser delineante era dibuixábase con lápiz e grafos e tal, non? Cando comecei. E cando rematei, xa iso era totalmente obsoleto e estaba empezando, xa estaba todo o mundo traballando co AutoCAD, que é un programa para, bueno, desde que co outro non vas a ningún lado. Toda a parte artesana, que era que a min un principio me chamaba un pouco a atención, como se me daba ben dibuixar, dixen, bueno, pues, o máis parecido que hai é isto. Pero cando rematei bueno, o AutoCAD estaba arrasando, cal é lóxico, porque é moito máis cómodo e non é o normal, non? Entón, nos de AutoCAD non tiñamos casi coñecementos, entón foi sair como, vamos, con moi pouca preparación. A parte de que tampouco me gustaba. Eu apunteime aí porque era o que se parecía a dibuixar. Entón, cando rematei, que eu nunca deixei de dibuixar, a veces máis, a veces menos, foi como que se foi tornando así, tampouco de delineante, había moito traballo, entón, como non atopei traballo, o que atopei non valía un peso, porque foi unha cousa miserable, así, Sí, foi desto complicado. sin asegurar e tal, dixen, pois para iso me dedico a dibuixar. Entón, arranquei, a primeira exposición que fixen foi no 97 no Café da Vaca, que era unha cafetería que había aquí en Ferrol, que estaba xenial, onde isto era no 97, daquela que asía había como un boom tamén na música folk, que estaban Berrogueto, Cempés, Chouteira, todo isto estaba aí. Era un momento así de moita efervescencia. Era unha cafetería onde había concertos, e aí foi a primeira exposición que fixen. E foi ben. Entón, foi como, ostras, mira que ben foi. Ao ano seguinte xa fixen outra en Sargadelos, tamén en Ferrol, e tamén foi ben. E despois fun enlazando unhas con outras, eu daquela aínda non, internet andaba por aí, pero tampouco era, eu sacaballe fotos ás obras e fixen como unha libretiña con obras que daquela non eran personalizadas, coas obras, saquei fotos e con ese catálogo eu arrancaba por aí e ao mellor un día tiraba, pois vou para a zona da Costa da Morte, que sabía que ali había un restaurante onde facían exposicións, unha galería, eu recorría todo, e con iso lles iba ensinando e acordábamos pois, facer unha exposición ali e desde aquela fun así, enlazando unha cousa con outra, traballei moito, verdade, eu son de botar moitas horas, levo feito moitísimos cadros, entón, pois foi un pouco así, porque fun tendo sorte, e despois tamén facías esa exposición e ao mellor chamábanme, pois mira, é un festival en tal sitio que queren un cartaz, e chamábanme a min, unha portada para un disco, non sei que, así pouquiño a pouco, ilustrar un libro, e fun atopando aí a base de traballar moito, que basicamente, no meu caso, foi o máis importante, iso, e moverme sin... Hoxe é moito máis fácil, porque hoxe, coas redes sociais, que daquela non había, pois a túa obra chega a moita máis xente. Eu daquela iba con esa libretica e as fotos ali pegadas e recorrer corredoiras por aí no R4. Pois mira, esa era outra pregunta que che quería facer, xusto porque falamos agora das redes sociais, unha das cousas que che quería preguntar, claro, somos de dúas xeracións distintas e ti mesmo contas como ao longo dos teus estudos de delineante comezaches dun xeito e remataches tendo que aplicar outro tipo de ferramentas. Hoxe en día hai moitos artistas que
que si comezan de xeito, digamos, a man, debuxando con carboncillo ou con lápiz, pero realmente rematan de xeito digital ou mesmo xa comezan prácticamente desde os comezos con digital. Ti crees que para ser un bo artista precisas de ter eses inicios máis artesanais? Ou que simplemente é como ti te desenvolvas? Ti que opinas? Eu opino que cada quen pode empregar o medio que sexa e que non é necesario nin coller un lápiz para facer unha obra de arte, porque hai moitos exemplos. Eu teño un amigo que é daqui de Narón que se chama Juanlu Fernández, de Garabatos de Juanlu, que recomendo moitísimo a súa obra. El non dibuxa non con pincel ni nada, el, bueno, faino todo co ordenador e fai unhas cousas que son maravillosas, e ao mellor hai outra xente que pois fai un óleo dun bodegón e que non, que diste, pois isto non me di nada, e ao mellor que van de artistazos, non? Para min eso non ten nada que ver. É como no caso da música, pois hai música electrónica ou tal que non ten nada que envexar a outra que é máis, bueno, clásica. Eso, o caso son ferramentas e hai que empregalas ben. Eu non sei dibuixar con estas tecnoloxías. E tamén me dá un pouco de preguiza poñerme agora a facer iso. De feito, teño os medios para facelo, pero non me chama. A min gustame estar ali e focellar co pincel e, bueno, quitarme de diante do ordenador. Pero non ten que ver, vamos, para min pódense facer maravillas de calquer maneira. Con un simple lápiz e un folio hai xente que ten máis arte que con 40 tubos de óleo e 50 pincéis. Que esa é outra cosa que te quería preguntar tamén, agora que falas dos tubos de óleo. Creas ti os teus propios pigmentos, as túas propias cores, mercas as cores feitas, montas ti os teus óleos ou simplemente xa os mercas feitos e ti creas a partir de aí? Porque claro, hoxe en día tes todas as facilidades do mundo, podes, non, depende do artista realmente. Podes montar o teu óleo encerado, podes facer todo, ou podes simplemente facer ti todo. Eu merco todo, os lenzos e os óleos, os pincéis e todo, non, porque veñen moi ben rematadiños e para que me vou poñer eu a facer aí unha cousa que a mellor despois leva e se lle desbarata todo cando colgan na parede. Entón, como non teño esa habilidade nin ese espacio para facer iso, pois eu compro os feitos e listo. Que hai que dar desde comer tamén aos que venden material. Eso é certo tamén. Leandro, outra cousa que quería que me comentaras é que ti tamén tes feito, aparte de proxectos persoais, tamén és coñecido por ter feito os proxectos comerciais para diferentes marcas ou publicacións, non? Como ben nos contabas. O teu planexamento a hora dese proceso que nos contaches antes, por exemplo, cando alguén se encarga algo, a cando tes que facer un proxecto para unha marca, é diferente? Ou simplemente contas a historia, pero contas unha historia diferente, contas unha historia distinta? Moitas veces, algunhas desas colaboracións xa parten de obras que están feitas, que non foron pensadas para iso. Entón, pois xa collen o que xa está feito. Outras veces, pois ao mellor sí que danme algunha pauta, pois mira, queríamos facer algo pois para o Día da Muller ou para algunha, sabes, para o Entroido ou para tal data. Entón, aí tiro por esa... Pero sempre teño moita liberdade nese aspecto, que a xente que me encarga as cousas xa sabe como fago, ou debería sabelo, porque senón, bueno, se queren un retrato convencional eu eso non o fago. Claro, buscan o teu estilo. Claro, eu levo o meu terreo. Entón, quen mo encarga, pois xa sabe por onde van ir os tiros, non? E teño moito marxen aí de maniobra para facer un pouco o que queira.
Ti pensas en Galicia cando pintas as túas obras, Leandro, ou podes ubicar en calquer outro sitio? Porque si hai recreacións, obviamente, que, por exemplo, a exaltación do tradicional, da música tradicional, onde se ven gaiteiros, pandereteiras, eso si o podemos, digamos, ubicar, pero despois intentas recrear ou pensas en Galicia cando pintas ou simplemente creas o teu mundo imaginario e cada un que pense que é onde queira? É imaginario, pero está aquí ubicado. Iso é así, e ao mesmo tempo, pois eso que fai tamén que sexa que sirva para que o entendan en calquer parte do mundo, non? Precisamente por ser de aquí. Hai escenarios que tampouco que poden ser en calquer outro sitio. O interior dunha casa non ten por que saberse onde é, pero sí sempre está presente, Galicia sempre está presente na miña obra. Porque tamén os meus gustos pois van por aí. A min gústame isto, gústame a nosa música, os nosos festivais, entón eu enchoupome niso e despois de alguma maneira queda reflexado por aí. E o bonito tamén é que a xente que me encarga as cousas tamén é casi sempre é moi raro que alguén me encargue algo que non me guste. Houve algún caso, por exemplo, unha vez unha rapaza preguntoume, así creo que fora polo Messenger, preguntoume, mira, tú toreros non me harías, verdad? Un torero toreando. Xeñe, pois mira, non é unha cousa que me inspire moito, se queres outra cousa, tal. E a verdade é que son cousas que son non sei, non me presta a facelo. E se fago un toureiro, igual o fago cunha cornada, igual non era o que buscaba. Porque ti, claro, buscas que vaia en relación, digamos, a túa moralidade, non só a moralidade do teu cliente. As cousas que recreas. Claro, tampouco lles vou pedir que coincida totalmente coa miña ideoloxía, a miña moralidade, pero xa, bueno, será que eu tamén lles chamo un pouco a atención a xente que se parece algo a min nese aspecto. É xente que a maioría, creo que me iría de viños con eles por aí, que me encarga algo. Sí, me dá esa sensación, que digo eu, mira, non sei quen é, nin nada, porque é xente que non a coñezo de nada, a maioría, pero, sin embargo, empatizas así, bueno, que coincidimos. Entón, gústame porque vese que o que fago eu, polo menos é sincero e atrae a xente que lle gustan as cousas que me gustan a min. Este foi un xeito co que conectaches con xente, por exemplo, con clientes? Fixaches amizades facendo cadros? Bueno, amizades, non sei. Si que é certo que houbo xente que me encargou cousas, que me as encarga, que ao mellor me encargou un, dali a uns meses se volve a encargar outro, entón xa che queda aí. Ou tamén tiven, por exemplo, un grupo de mulleres, por exemplo, que estaban todas na quinta dos 50. Entón, todas as colegas, cando cumplira a fulanita, encargamos de un para os 50 dela, para a seguinte, outro. Entón, entre elas, iban conspirando bueno, sin que se enterara a que iba a ser agasallada, me encargaban. Entón, creas así vínculos, sí. E despois, iso que vai, pois, a min, por exemplo, encargaronme cousas como a portada do disco de Guadi Galego, que é unha persoa que admiro moitísimo, e digo, pois, que sorte ilustrar isto. Ou libros que ilustrei de xente que admiro, e que, bueno, por exemplo, eu nunca me imaginei ilustrar un libro de Neira Vilas, e que fose el quen quixera que lle ilustrase eu. Para min iso, cando se me propuxo, que ademais foi en 2 ocasións, foi como, eu que lembrome de ler Memorias dun neno labrego cando era pequeno e quedar aí impactado con aquel libro, e que sempre foi como un libro que estivo aí no meu, bueno, así, que sempre me encantou, que cando Xosé Neira Vilas, pois, mira, ilustrei 2 libros, e o segundo, cando estivo rematado,
eu recibino na miña casa un xoves, el tamén un xoves, e o venres, o día seguinte, eu escoitando a radio, anunciaron que morrera Xosé Neira Vilas o día seguinte. Foi unha cousa así que me quedou grabada, porque xa non se puido presentar, nada, claro. Pero, bueno, sí que é xente que teño esa sorte, non? De que xente a que admiro, ou ao mellor, por exemplo, me encargaronme ilustrar o cartaz do Festival de Pardiñas, que é un festival que para min tamén significa moito. Bueno, sempre me chaman de cousas, vai coincidindo de cousas que a min tamén me gustan. Claro, porque tamén é un eido no que ti te moves moito, non? Eido cultural, e aparte que cando che preguntei, por exemplo, a persoas as que admiras, falachesme de varias destas persoas, de Guadi Galego, antes falaches de Berrogueto, está Xavier Díaz, Kiko Cadaval no ámbito do teatro, Elena Ferro, que tamén é artesana. Falando destas persoas, bueno, realmente estas persoas siguen vixentes hoxe en día e siguen facendo cousas, pero ti consideras que houve un cambio? Porque antes falabasme dos anos 90, dun auxe non cultural. Ti consideras que a día de hoxe estamos nun bon nivel cultural, no sentido de que seguimos mantendo iso que nos identifica, a nosa cultura? Crees que precisamos facer algo máis ou que nos estamos deixando levar? Ou cal é a túa perspectiva sendo artista? Pois eu creo que hai unha creatividade brutal. Como decía Carlos Blanco naquel programa que tiña, somos unha potencia. Porque hai, ademais, cousa que mama do tradicional, pero que é moi moderna, moi contemporánea. Cousas como o traballo que está facendo Elena Ferro, para min é o exemplo perfecto. Como unha peza, como uns tocos que estaban aí xa, como quen di, agonizando, pois deulles unha volta e pasou a ser un complemento, bueno, un calzado que o puxo, vamos, nos pés de medio país. Sí, exacto. Para min iso, claro, para min esa volta que lle deu aí, pois é maravillosa. Ou, eu que sei, grupos como, por exemplo, as Tanxugueiras, que acaban de sacar un videoclip maravilloso, onde mesturan a música tradicional, pero tamén ao mesmo tempo lle meten un rollo medio así con autotune, que recorda a música trap, esta que eu non controlo moito, pero que soa modernísimo ao mesmo tempo. Bueno, a min iso pareceme maravilloso. E hai moitísima xente con moitas cualidades en todos os aspectos artísticos. Hai moi pouca visualización a nivel, pois, de radio, de televisión, pero temos a sorte de ter as redes sociais. En ese aspecto sí que porque é certo que ao mellor na radio, na tele, non saben moito, pero tampouco hai moita xente que vexa a tele ou non é un público ao mellor o que o ve, ainda que é unha ferramenta maravillosa na que se podía darlle unha volta, pero iso, temos a sorte de ter plataformas como o YouTube ou que sexa, onde alguén pode colgar as cancións que fai ou que pinta ou como baila ou que sexa. É unha persoa que quere atopar o teu traballo, Leandro, onde se ten que dirixir? Pois eu, sobre todo no Facebook, teño o Facebook Leandro Lamas Pintura e tamén no Instagram, que creo que Leandro Lamas. Por aí vou subindo así as cousas que fago, basicamente, aí onde está todo. Antes tiña un blog, ainda o teño, pero quedou tamén anticuado, xa non sei nin como se entra, quedou aí así, bueno, xa non... De feito, cando empecé co do Facebook, que non sei cando foi, pero eu era un pouco así, non me atraía nada, pero de repente comecei a ver como canta xente había aí metida e canta xente contactaba conmigo a través de, por privado, e despois ao mellor acabábamos falando por teléfono ou como fose, e flipei, claro, hostia, pero isto é unha ferramenta maravillosa. Conéctanos, non? Sí.
Outra cosa que tamén me gustaría que faláramos, Leandro, foi que cando che preguntei de persoas as que admiras, faláchesme de persoas que están no eido cultural actual, como que dixemos, Helena, Guadi, Xavier, pero non me falaches de ningún pintor. Ti tes algún referente que digas ti é a unha persoa que che guste moito a súa obra ou a súa Mm. técnica ou que a nivel persoal digas carais, esta Ujú. persoa merece a pena coñecela porque Sí, transmite moito no seu traballo? ujú. Sí, hai moitísima xente que admiro, a verdade, a nivel de ilustración e de eu para min foi moi importante Xaquín Marín, porque eu con Xaquín Marín, o sea, eu era adolescente ou xa deixara de ser, pero eu por aí andaba raspándolle, cando me apuntei a clases con el. E coñecelo a el foi para min tamén importantísimo, porque é unha persoa que admiro moito polo que fai, por canto leva feito, polo traballador que é, polo humilde que é, e o seu traballo para min, a súa persoa e todo, para min foi fundamental. Se eu non o coñecese, posiblemente non me dedicara a isto. Entón, para min foi maravilloso. Algunha obra que ti lembres con especial cariño das que fixeches? Sei que é moi complicado porque escoller unha, pero algunha que che veña agora á cabeza, algunha representación ou algo que ti dixeras que lle tiñas especial cariño, que tiñas guardado no corazón ao longo da túa traxectoria? Pois hai algunhas que teñen así como un valor máis sentimental. Por exemplo, eu fixen unha obra un óleo que me encargara a Uxía para Begoña Camaño, cando xa estaba moi enfermiña ela. E entón encargárame así Uxía, dixérame, queremos facer como unha comellada na que estemos os seus amigos e as súas amigas todos aí, e como era como unha despedida así realmente. E ese cadro para min foi así moi moi importante, moi emocionante. Por todo o que representaba, non? Que eu non a coñecía moito persoalmente, pero todo o mundo me falaba maravillas dela. Entón, era como facer unha merenda rodeada de todas as persoas que ela quería, como de despedida, non? Foi así como moi emocionante esa obra. Despois, houve moitas outras que, pois de vez en cando hai algunha que dis, ostras, esta quedoume ben redondiña. Outras, bueno, pois quedas máis ou menos satisfeito da maioría, pero hai algunha que de vez en cando queda por aí, pois algunhas versións que fixen, por exemplo, do bico de Kling, fixen outra cando foi o de Nunca Máis, cando do Prestige, que era como unha versión do Nascimento da Venus, que así rodeada de chapapote. Eses, por exemplo, son algúns deles. E despois algunhas acuarelas, porque eu coas acuarelas pintei hai moito tempo, deixeino, e agora hai un par de anos retomei outra vez, pero digamos que un pouco máis, xa viña como un pouco máis entrenado. Entón, cando comecei a facer as acuarelas, tamén foi para min así como, bueno, un soplo así de frescura, non? Que agradecín. Porque incluso posturalmente, a maneira de pintar a acuarela nunha posición e o óleo en outra. Parece unha chorrada, pero cando botas moitísimas horas, pois tamén se agradece ese cambio, agradece moito a espalda. Unha ensinanza que che deixara a pintura ao longo da túa vida, Leandro, algo co que te quedes despois de tanto tempo traballando neste mundo que queiras compartir? Pois eu, algunha vez me preguntou algunha xente así nova de algún consello, que eu tampouco son moito quen para dar consellos, pero o principal é traballar moito. Porque ademais, se che gusta, é un privilexio, porque a maioría, si traballaches noutras cousas que son que non che gustan, e cando valoras máis,
estar traballando no que che gusta. Eu disfruto moitísimo facendo. Entón, para min, focellar, que vayan saindo cousas, pois a veces para conseguir unha liña, pois fago 400 e borro moitísimas veces, pero é cuestión de, bueno, non sei se é cuestión só diso, pero para min o que máis me funciona é traballar moito, porque disfruto. Entón, se disfrutas facendo, eso é maravilloso. Se para min fose un sacrificio erguerme, que ademais eu madrugo moito, erguerme e ir ali a meterme ali, pois non sairían as cousas como saen. Eu poñome ali, poño os meus vinilos, creo a miña atmósfera para arrancar, e ali boto horas e disfruto moito. Para min é iso, traballar, turrar moito. Porque hai xente que ten moitísimo talento e que ten pois, facilidades para debuxar, pero non acaban de turrar. E claro, tal como está o panorama laboral, que todo é bastante precario, diste, hostia, pois, se todo é así medio unha merda, pois, mira, vou turrar por aquí, que polo menos o paso ben. E eu de momento vou tendo sorte. Agardo, vou tocar madeira, agardo seguir así, pero... Esperemos que sí. O gallete se manteñas así de ben, ou mellor incluso os vindeiros anos. Pero sei que falas da precariedade, non pensas que pode ser tamén unha das motivacións de que a xente tamén se desanime? De que, claro, porque ser artista, eu non o sei, eu non o son, por iso che pregunto, non ten que ser doado, no sentido de que o que falas ti, botaslle moitas horas, debuxas e desdebuxas 400 liñas, e tes que manterte como sereno, non? E concentrado no que estás a facer. Entón, non crees que igual pode ser esa unha das razóns que a xente non se manteña aí? Ou crees que é cuestión máis de actitude que non tanto do que está a acontecer agora? Eu o que convidaría é, na medida das posibilidades que teña cada quen, de probar. E se ti vas probando, tampouco vas a estar 4 anos que non vendas un cadro e seguir probando, entón, bueno, pois dis, hostia, que algo pasa, voume dedicar a outra cousa ou non sei, pero probar e ir vendo como vai a cousa. Unha persoa nova que se pode permitir iso, evidentemente, se és un pai de familia e ten que estar mantendo 4 cativos ou o que sexa, non sae pa diante, pois, claro, terás que dicir, bueno, vou buscar outro chollo porque isto non dá. Pero, se podes, en idades así, pois, nas que te podes permitir iso, de ir probando, eu probaría, porque, non sei, igual que a min me foi ben e a moita outra xente, pois, lle pode ir a moita, eu creo que hai moita que queda polo camiño, moita. E moitas veces, pois, é un compendio de cousas, non é só facelo ben, porque moitas veces non é tan importante ser gracioso como caer en gracia. E iso é o importante, non? Que o que fagas, aparte de gustarche a ti, que lle guste a alguén máis, pois senón... Sí, claro. o tema da venta é difícil. Claro. Na túa carreira houve algún intre no que ti mentalmente fixeras clic e dixeras, este é o meu estilo? Ou foi algo que simplemente chegou a un punto de que non te deches de conta e ao final estabas facendo o estilo no que te desenvolves? Eu desde que comecei fun tendo como un estilo máis ou menos, busquei ese estilo, que logo se foi variando, depurando ou cambiando, non sei se para mellor ou para peor, pero sí que foi modificándose. Tampouco son de cambios drásticos, porque a miña personalidade tampouco é así. Eu entendo, hai xente que fai unhas cousas e despois fai outras con pintura que sacude todo por aí a lo loco. Eu non son así, entón cada quen ten que facer un pouco como é, non? Entón eu busquei, sí, unha maneira de facer as cousas que logo foi, pois, cambiando
sin ser uns cambios radicais, pero sí que se ves obras do 98 e ves as que fago agora, se ve unha evolución, vamos, unha pequena diferencia. Outra das cousas que tamén representas, e que falábamos antes do tema da moralidade, é o tema do feminismo. Notaches ao longo do tempo digamos, o paso das mulleres dentro do arte? Viches cada vez máis compañeiras artistas ou que teñen máis posibilidades das que tiñan antes? Ou rapazas novas que se están formando máis ou que xa teñen máis relevancia da que tiñan antes? Ou no arte non pensas que houbo ese cambio ou que antes xa non era necesario? Quero dicir, que ti percibías que igual as mulleres tamén se desenvolvían do mesmo xeito porque tiñan tamén oportunidades? Eu penso que sí que houve un cambio radical, porque, de feito, pintoras clásicas así, que che veñan á mente, hai poucas. Bueno, a ver, seguro que houve miles, pero que recoñecidas hai moi poucas. Porque estaban silenciadas, porque vivimos nun mundo machista e ao mellor habería 100 de mulleres con moitas cualidades que non podían adicarse a iso porque estaban vivindo, bueno, no machismo daquela época que ainda temos agora. Pero agora mesmo hai un montón de ilustradoras e de pintoras maravillosas. E claro, ti vas chusmando por aí e cando ves unha obra, a mellor non sabes se é dun home ou unha muller, pero eu casi todas as que vexo, as que máis me gustan, casi todas busco o nome e resulta que son ilustradoras, a maioría. Non sei se é unha cadrada ou que os meus gustos coinciden con iso que vou buscando, pero sí que hai un montón. Leandro, agora sí, para rematar a entrevista, porque levamos casi unha hora, un desexo futuro do laboral que queiras manter ou un obxectivo que teñas nos vindeiros anos que queiras compartir con nós? Pois eu, a verdade, tampouco non son moi ambicioso nese aspecto, nin aspiro a ir a unha galería de New York, nin de Londres, nin de nada disso, nunca foi por aí. Eu se podo seguir adicándome ao que me adico, para min xa me dou con un canto nos dentes. E que vaya cambiando este panorama no que estamos vivindo, porque realmente, aínda que eu a nivel individual non me queixo, porque, bueno, de momento vou tendo que facer, o panorama é moi deprimente, a verdade. E así que isto vai cambiando para poder ir tomando unhas cañas cos colegas e as colegas e sair desta peste dunha vez. Pois quedámonos con ese desexo, entón, Leandro, moitísimas gracias por participar nesta entrevista, pola tua presencia, polas túas historias, moitas gracias. Gracias a ti. Tamén a min gustaríame quedar con ese punto de vista que tes da vida, non son as túas obras, senón con este desexo para os vindeiros anos, ojalá salgamos desta situación pronto. Moitas gracias por estar aí. Grazas a ti, foi un prazer.